Son Blanca Otero San Pedro, son de Cabo de Cruz, teño 62 anos e teño 3 fillos, é máis o meu amigo. Alimentos poucos, alimentos poucos, tomábamos unha pouquiña boroa con auga fervida e unha gotiña de azúcar que había pouco. Leite, íbamos ali a Cesar, que lle chaman, e traíamos leite da vaca, pero traíamos 1 litro e facíamos 4 con ajo, para que rendera. Meu pai era mariñeiro e andaba ao mar, pero claro, o mellor peixe era para vender, normal. A mí o peixe nunca me gustou. Eu facía un pouquiño fideo con un cachiño de chourizo rostrido na sartén, porque miña nai mataba porco, e tiñamos o porco para todo o ano no baño, e máis tiñamos o chourizo e iso. E ca grasa fritíamos as patacas e os bolicos, e co tousiño facíamos bolicos con tousiño, filloas con tousiño, bolos do pote con tousiño e nébodas. Botaba aquí discoubas pasas, pero botaballes o que podía, e cosíanse na ola. E facía unha ola de caldo con verdura e un cacho de tousiño e unto, e despois collía unha pouca fariña milla e botáballa e facía papa en verse e comíase así. Agora, o mellor dá mollo aos fillos, pero daquela o mellor era para os pais. De feito, miña nai mataba galos, e eu nunca comera un pernil dun santo, dun polo, que comía meu pai. E de feito fun a unha boda, un chicorino de Cabo de Cruz, a Tarajoñá Pachín, e había polo, e comín non sei cantos ancos de polo comín en Madrid. Desquitinha. Sí, comían diferente, porque eran os que traballaban, e os que traballaban non eran, porque eu empecín aos 9 anos a conserva. 9 anos, a Barreras, a Puebla. E desde aquela non deixei de traballar. Collín 2 épocas moi malas. Traballei para meus pais hasta o día que me casín, que lle di un sobre o día antes da conserva. E traballín para os fillos porque a mí os meus fillos teñen carreiras e eu jamás lle quixen ofrecer. Tampouco non me ofreceron, non é?